Empezamos novo tema, a hidrosfera, é dicir, a parte líquida do planeta, o conxunto das augas. Como vemos nestes gráficos, só un 3% da auga é a auga doce, e dela, un 79%, está retida no xeo glaciar, do que se deduce que unha mínima parte da auga do planeta é apta para o consumo humano. A auga está en permanente circulación entre os océanos, a atmosfera e a Terra, en constante cambio de estado, de sólido, líquido e gaseoso. É o que chamamos o ciclo da auga. O que non cambia é a cantidade de auga que hai no planeta. Empecemos vendo a maior parte da auga que temos, a auga salgada, é dicir, océanos e mares. Os océanos son fundamentais para facer posible a vida no planeta, ademais de ser un elemento termorregulador, suavizan as temperaturas nas costas e a través da evaporación das súas augas xogan un importante papel no ciclo da auga. Tamén as correntes mariñas determinan a existencia de diferentes climas. As correntes mariñas son grandes fluxos de auga que se desprazan como se fosen ríos polos océanos. Débese a rotación e a posición dos continentes. As masas de auga que se moven poden ser cálidas ou frías, polo que influen no clima. Así, a corrente cálida do Golfo fai que as temperaturas da costa occidental europea sexan máis cálidas. En cambio, a costa atlántica de Norteamérica ten invernos fríos pola corrente fría do Labrador. Un exemplo témolo en Nova York e a Coruña, situadas en latitude semellante, pero con climas diferentes, especialmente no inverno. Isto se debe a que New York está baixo a influencia da corrente fría do Labrador e a Coruña baixo a corrente cálida do Golfo. As correntes mariñas influen tamén a productividade. De feito, as zonas ricas en pesca son nas que as corrientes fan que as augas do fondo, máis ricas e frías en nutrientes, suban á superficie atraendo os peixes. Pasemos a ver a auga doce. Estamos vendo dúas panorámicas das cataratas do Niágara. E empecemos polos ríos con esta imaxe do río Eume en Coruña. Os ríos son correntes continuas de auga doce. Os principais desembocan en lagos ou no mar. Aquí vemos un exemplo de río desembocando nun lago e aquí un exemplo dun río desembocando no mar. É o caso do río Miño formando fronteira entre Galicia e Portugal. Analicemos agora o río e as súas partes. O curso do río é o percorrido que fai desde o seu nacemento ata a desembocadura, pasando por diferentes tramos, curso alto, curso medio e curso baixo. O curso alto son os primeiros quilómetros desde o nacemento, adoita ser unha zona montañosa con pendentes pronunciadas polas que as augas discorren rapidamente e contribúen a erosionar o terreo, escavando profundos desfiladeiros, gargantas ou canóns. Nas zonas con desniveis pronunciados, o río forma fervenzas. O leito é estreito e profundo. O curso medio ten menor pendente. O relevo é máis chan, polo que as augas van máis lentas e teñen menos capacidade de erosión. Os ríos transportan materiais que atopan o seu paso e debuxan acusadas curvas chamadas meandros. O curso baixo é o máis caudaloso, pois nel se xuntan todas as augas aportadas polos afluentes. Como o desnivel do terreo é pequeno, o río sedimenta, é dicir, acumula no chan, os materiais transportados, creando chairas aluviais que son moi fértiles. Nas desembocaduras formanse esteiros nos que se mestura auga doce salgada e deltas, que son terreos de forma triangular pola acumulación de materiais transportados polo río. Estas dúas imaxes se corresponden co curso alto. Vemos neste primeiro caso un río que vai encaixonado entre montañas, é o caso da garganta do río Cares. En este outro caso vemos a fervenza do río Toxa en Silleda, no que o río ten que salvar un profundo desnivel formando esa fervenza. No curso medio, como no baixo, a velocidade das augas diminúe e crea eses profundos meandros que son enormes curvas formadas polo río cando a auga reduce a velocidade xa que está atravesando terreos chás e transporta materiais. Vemos aquí outro exemplo de meandros nun terreo chá. E o curso baixo, como avanzábamos, é o tramo máis caudaloso, xa que aglutina as augas aportadas polos afluentes. Estamos vendo de novo a desembocadura do Miño.
No curso baixo, os materiais que arrastrou o río deposítanse formando chairas aluviais que son terreos moi fértiles. Ademais, neste río vemos tamén como o seu curso está casi estrangulado por materiais que o río foi transportando e sedimentando nestes lugares. A sedimentación xera a creación de marismas, que son estes terreos pantanosos, como as marismas de Ponte Nafonso, na desembocadura do Tambre, na provincia da Coruña, e que dá paso á ría de Noia. Na desembocadura, fórmanse esteiros, que é onde se mesturan augas salgadas e doces e o río vese afectado polas mareas. Tamén se produce sedimentación dos materiais que foron arrastrados polo río. Estamos vendo o esteiro de Urdaibai, en Biscaia, onde se aprecian materiais sedimentarios como marismas, chairas aluviais. En ocasións, os ríos forman deltas na desembocadura, que son terreos de forma triangular que acumulan os materiais transportados polo río, de xeito que este desemboca en múltiples brazos. Estamos vendo imaxes satélites do delta do Nilo e do delta do río Lena. Esta é a vista aérea do delta do Ebro, onde os materiais transportados se sedimentan nestes lugares, formando zonas que son moi aptas para a agricultura. Os afluentes son ríos tributarios, é dicir, ríos que verten as súas augas noutros ríos. Estamos vendo o río Amazonas con todos os seus afluentes. E a conca de drenaxe é o territorio drenado por un río principal, neste caso o Amazonas, e todos os seus afluentes. O caudal é a cantidade de auga que leva un río, exprésase en metros cúbicos por segundo. As variacións de caudal dun río ao longo dun ano determinan o réxime fluvial, que pode ser regular ou irregular. Ten que ver moito co clima e o réxime de choivas. Por exemplo, un caudal regular mantén o mesmo caudal todo o ano con apenas variacións, e un irregular, segundo a estación do ano, o caudal ten variacións acusadas. Aquí vemos exemplos dun réxime fluvial irregular no que as oscilacións de caudal son moi acusadas. De ter o cauce baleiro pasa a ter grandes riadas. Temos aquí outro exemplo de réxime fluvial irregular. Neste caso ten que ver moito co clima mediterráneo, no que chove moi pouco, pero cando fai é de forma torrencial. É o fenómeno da gota fría que veremos no tema do clima. Os ríos da vertente mediterránea teñen fortes oscilacións de caudal, xa que as choivas son irregulares. En pouco tempo pasan de estar secos a soportar augas torrenciais que chegan a provocar inundacións importantes. Estamos vendo a evolución do río seco en Alacante, aquí o cauce está baleiro, comezan a chegar as primeiras augas despois de choivas torrenciais nas zonas de montaña onde nace o propio río. Pouco tempo despois, as augas empezan a chegar de forma torrencial e descontrolada. E chegado o momento, esas augas se desbordan provocando serias inundacións. As secas ou estiaxes prodúcense cando o nivel da auga dun río é mínimo. Estamos vendo dúas fotos correspondentes co río Ebro. Neste caso, en estiaxe, cando o nivel da auga é mínimo, e aquí con niveles máximos. Pola contra, unha enchente ou riada prodúcese cando o cauce do río recibe máis cantidade da auga da que pode almacenar, provocando inundacións. Os ríos do norte, como o río Miño, teñen un réxime fluvial regular, debido á regularidade das precipitacións. Galicia ten un clima oceánico, o que significa que case non hai meses en choiva salvo excepcións, por iso as diferencias de caudal entre verano e inverno non son tan acusadas. Obviamente, en meses con exceso de choiva pódese desbordar, aínda que non chega aos niveis catastróficos dos ríos mediterráneos. Tamén nos meses de escasas choivas, o Miño reduce o seu caudal, con todo non chega a secarse por completo como si ocorre nos ríos mediterráneos. E seguimos coa auga doce. Vexamos os lagos. Son masas permanentes e pechadas de auga que ocupan zonas afundidas da terra. Cando os lagos son pequenos, chamanse lagoas. Como excepción, hai que citar os mares interiores. Aínda que os lagos adoitan ser de auga doce, tamén os hai de auga salgada. Neste caso, son mares interiores como o Mar Caspio, o maior lago do mundo. Esta é unha imaxe satélite do Mar Caspio no que se aprecia o delta do Volga. Pero como avanzamos, a maior parte da auga doce está retida no seo glaciar.
Os glaciares son masas de xeo creadas pola acumulación de neve durante centos de anos e que se desprazan con máis ou menos rapidez. Na actualidade, os glaciares están en retroceso polo cambio climático e cobren aproximadamente 11% da superficie terrestre. Cando os glaciares chegan ao mar, rachan e forman icebergs, que son masas flotantes de xeo. Dado que desde a superficie do mar non se percibe a súa profundidade, son un perigo para a navegación. En efecto, a parte somerxida pode presentar grandes aíntes que non son visibles. Así é como se afundiu o Titanic. Como anécdota, estamos vendo un iceberg xigante que ameaza unha poboación en Grenlandia que foi parcialmente evacuada no ano 2018. Os desprendementos de xeo poderían crear un tsunami. Antigos glaciares da Idade de Xeo, na que un manto de xeo cubría boa parte do hemisferio norte, deixaron as súas pegadas nas rochas feridas polo avance do xeo, como en Central Park en New York, ou depositaron bloques de pedra que foron arrastrados. O glaciar, conforme avanza, modela rochas que soportan toneladas de xeo. O enorme peso destas provoca formación de longas estrías, como aquí vemos. Esas marcas vémolas na actualidade en lugares nos que no pasado houbo glaciares. Ao mesmo tempo, arrastra tamén pedras a outros lugares, son as rochas errantes. A maioría dos glaciares está nos casquetes polares, pero tamén os hai nos cumios de algunhas montañas. Neste caso son glaciares alpinos ou glaciares de val. Estamos vendo as partes dun glaciar. O circo é unha depresión rodeada de montañas onde se acumula o xeo. A lingua é a gran masa de xeo que se descende pola ladeira. E as morrenas son fragmentos de rocha que transporta a lingua. Neste caso, apreciase moi ben o avance da lingua glaciar. Hai 60.000 anos Galicia tamén tiña glaciares, e hai 25.000 os glaciares só perduraban en zonas altas como na aldea de Chaguazoso, en Ourense, situada a case 1.500 metros de altura. Testemunha diso é a morrena, formada por estas pedras que foron arrastradas polo antigo glaciar. Os glaciares alpinos ou de val teñen forma de U, sendo visible a pegada do antigo glaciar que avanzaba pola zona. Deberon ser de enormes dimensións. O Val de Ordesa foi modelado hai 15.000 anos na última glaciación. Como vimos, a maior parte da auga doce está retida en forma de xeo. De feito, a porcentaxe de auga potable é mínima. Se toda a auga do planeta se colocase nun caldeiro, só unha pequena culleriña de té sería a cantidade de auga potable. Unha reserva importante de auga potable son as augas subterráneas. Os acuíferos son os depósitos de auga que se forman baixo a terra e dos que se pode extraer auga facilmente a través dun pozo. Case o 25% da auga continental é subterránea, polo que supón a principal reserva de auga potable. Pero os acuíferos son vulnerables á sobreexplotación e á contaminación. Cando se extrae demasiada auga dos acuíferos, estes tarda moito en recuperar o nivel normal de auga. As filtracións de residuos procedentes da actividade humana como industria e agricultura poden contaminar facilmente un acuífero. Vexamos agora a auga e a ocupación humana, o desigual reparto da auga, ás veces en exceso, ás veces en defecto. En efecto, a distribución da auga da Terra é moi desigual, sendo África o continente máis afectado pola escaseza de auga. As previsións de cara ao futuro son bastante pesimistas. Hai fontes que afirman que cara ao ano 2050, a metade dos habitantes do planeta non terán acceso a auga potable. A escaseza de auga correspóndese tamén coa xeografía da fame, sendo África o continente máis afectado, xa que a auga é imprescindible para desenvolver actividades como a agricultura. Tamén no mesmo país, como ocurre en España, os recursos hídricos poden variar moito, ben polos contrastes entre estacións ou ben polas diferencias rexionais. A través destes mapas observanse os contrastes por rexións, mentres o norte, polo xeral, ten auga abundante, o resto do país está en risco de desertización, en especial a zona do suleste, onde o risco de desertificación é moi alto. Por iso, cada país busca súas estrategias para racionalizar o uso da auga, desde a captación do medio natural e a súa produción, os diferentes usos de auga que se lle vai a dar e estrategias para depurar e reutilizar a auga.
Un sistema de xestión de auga e a construción de encoros. Un encoro é unha barreira fabricada con pedra, formigón ou outros materiais que se construe nun río coa finalidade de depositar parte da auga para un posterior aproveitamento, ben para producir enerxía hidráulica ou para abastecer de auga a poboación. Así é como funciona un encoro. Temos aquí a presa que está retendo enormes cantidades de auga. Parte desa auga entra, pois, por ese conducto e entra a tal velocidade que pon en marcha unha turbina e que no generador vai producir electricidade que despois é transformada e a través dun tendido eléctrico levase electricidade a todas partes. Claro que a construción de encoros teñen o seu lado escuro polo enorme impacto que producen. Un deses impactos son a cantidade de pobos perdidos que quedaron somerxidos nas augas e que de cando en vez, cando o nivel das augas descende, afloran como se foran pobos fantasmas. Foi o que pasou en Porto Marín tras construirse a presa de Belesar. Nos anos 50 fírmase a sentencia de morte do vello Porto Marín, un conxunto que fora declarado de interese histórico e artístico. No ano 63, Porto Marín desaparece baixo as augas. Porto Marín era un pobo próspero que vivía dos recursos do río, recursos gandeiros, agrícolas. Nunca volvería a ser igual. Estamos vendo imaxes da igrexa de San Xoán de Porto Marín na súa situación orixinal. Salvárona das augas sendo trasladada pedra a pedra ao novo pobo. O novo pobo foi construído nunha zona máis alta. Nestas imaxes vemos ese proceso de afundimento do pobo. O novo Porto Marín perdeu a súa idiosincrasia orixinal e tamén a súa riqueza. A igrexa foi trasladada pedra a pedra, polo menos esa xoia do románico foi recuperada. Cando baixan as augas do encoro de Belesar, o antigo Porto Marín emerxe. Outro impacto negativo dos encoros é o paisaxístico, como ocurre na Ribeira Sacra, no encoro de Santo Estevo, estragando ese fabuloso canón. Pero o peor impacto é o medioambiental, especialmente cando diminúe o caudal ecolóxico. Cando escasean as choivas, as presas reteñen a pouca auga que queda, provocando que o caudal do río se seque e a morte da fauna e da flora fluvial. O caudal ecolóxico é o nivel mínimo de auga que o río debe ter para que o deterioro do ecosistema natural do río non sexa irreversible. Desgraciadamente, non sempre se cumple. Pero ademais, os encoros alteran drásticamente o ecosistema con cambios na fauna, na flora e unha diminución da biodiversidade. Na fotografía estamos vendo salmóns curso arriba. Os encoros fan desta proeza algo imposible, pois constitúen un obstáculo para que os salmóns remonten o río curso arriba. De feito, en Galicia supuso a reducción do salmón nun 99%. Outros impactos medioambientais aos encoros son a alteración da vexetación da ribeira, a acumulación de sedimentos no fondo do pantano, cambios no microclima, a expansión de pragas de especies introducidas como o mexilón cebra, o cangrexo americano. Aquí estamos observando o proceso de recuperación dun río tras derribar unha presa. España segue sendo o país con máis encoros por habitante do mundo. O 46% deles están en espazos protexidos. Adena pide a demolición dunha vintena deles polo seu impacto ou porque non teñen concesión de augas. Outra actuación na xestión de auga son os transvasamentos. Son obras hidráulicas para conducir auga dunha zona a outra na que hai escaseza. Pero teñen os seus riscos. Así pois, estende a seca zonas nas que non había este problema. Tamén estende pragas. No ano 2004, ían se iniciar as obras para levar a auga do Ebro ata o sur. Finalmente, foi desestimado polo elevado impacto social e medioambiental que supoñía. De aprobarse o transvasamento do Ebro, Zaragoza podería quedar así. Outra opción á xestión de augas é a construción de plantas desalinizadoras destinadas a transformar auga salgada en potable. O problema é que consume moita electricidade e os residuos salinos, como salmuera tóxica, cloro ou cobre, son arroxados ao mar, xerando un grave impacto no ecosistema mariño. E imos rematando cunha reflexión. Auga para todo? Vexamos algúns abusos. A construción de campos de golf en pleno deserto de Almería. Ou a especulación urbanística, disparando a demanda de auga en zonas onde escasea. Canto máis turismo, máis consumo de auga. Un exemplo desa economía depredadora foi Benidorm, que pasou de ser unha vila pesqueira a unha especie de Manhattan no Mediterráneo.
Outro abuso insostible, a construción de invernadoiros onde escasea auga, como por exemplo en el Ejido, Almería, un mar de plástico de agricultura intensiva nunha rexión árida. Ou proxectos insostibles, como potenciar o turismo da auga onde esta escasea. Obviamente, a auga é un recurso imprescindible, polo que se deben optimizar os sistemas de xestión, e estes deben ter sempre como horizonte o consumo responsable.